Tras dar o seu primeiro paso na vila de Catoira, o Festival Valhalla trasládase á Illa de Arousa. A organización, xunto co Concello, apostan pola realización da segunda edición do evento o vindeiro 3 de setembro na Praia do Bao. No festival volverá a predominar a música urbana e nel participarán artistas consolidados como Arce, xunto con músicos emerxentes. Nesta segunda edición, pois abogamos como na primeira por esa música urbana, con Arce á cabeza, e despois pois traemos dous artistas que nos gustan moito e que son artistas emerxentes que veñen pois de Madrid e do País Vasco, que son Javi Blanco e Helio Leiros, e son dous artistas que creemos que van gustar moito nesta edición. Tamén terán un importante papel os artistas locais. En total serán 8 horas de música. E despois pois os nosos DJs, non? Grupo Amigos, Albert González, que é o residente do Reggaeton Beach Festival, e despois pois, artistas máis locales como Alex Mochales, Quique Varela, Diego Mariño, un cartel un poquinho completo para disfrutar nun espacio como é a Praia do Bao, que é un sitio paradisíaco en Galicia, de pois 8 horiñas de música. Dende a illa apostan polo Valhalla para aumentar a súa oferta cultural, especialmente fora dos meses principais do verán. Pero o que máis destacan dende o Concello é a organización que ten prevista o festival. Nos o que nos sorprendeu deste festival é o plan de seguridade que nos presentaron, é un plan de seguridade moi completo. Vimos que era unha aposta seria, vimos que as necesidades, o apoio que nós teníamos que dar dentro das posibilidades que temos é relativamente pequeno, pero bueno, eles se ocupan prácticamente de todo, por non decir de todo, e nós unha pequena axuda logística, non? Para evitar masificacións, a organización só porá a venda 2.000 entradas que xa se poden mercar a través de wouti.es ou das redes sociais tanto do festival como dos organizadores. Lusco Fusco.